Tralo éxito da pasada edición, o Concello de Cambados volve instalar nos xardíns do Pozo Torrado o seu mercado de Nadal, un espazo onde 11 comerciantes da vila expoñen os seus produtos relacionados co Nadal. O que pretende é ser un pequeno escaparate para o comercio local e tamén darlle un pouco de actividade de carácter navideño ao pobo. É un mercado distinto, non é un mercado como o mercado de oportunidades, sino que está máis orientado ao Nadal. Precisamente para os comerciantes é unha oportunidade para mostrar os seus produtos e aumentar as vendas. A ver, para nosotros es un impulso para que la gente pues vea que el comercio local sigue estando ahí, es un comercio de proximidad y más que nada vivir este momento que estamos pasando de crisis con un poquito más de alegría, ¿no? No mercado de Nadal están disponibles 11 postos que venden todo tipo de produtos típicos desta época, como xoguetes, roupa ou comida. De lo que se trata es de estas compras que quedan siempre para estas fechas más de última hora, detallitos para decorar la casa, regalitos para los más pequeños, pues todo eso aquí en esta feria, aunque es chiquitita, pueden conseguir desde un centro de mesa o unas flores para poner en casa, hasta juguetes y cositas así para los más pequeños. O mercado estará disponible durante todo o fin de semana. Ao longo destes días realizaránse actuacións no espazo para aumentar a presenza de visitantes e axudar aos comerciantes. Para o Concello, este mercado supón unha oferta máis para invitar a xente a visitar Cambados e potenciar as vendas do negocio local. A ver, eu creo que toda a programación de Nadal é moi positiva para o conxunto de Cambados, para dinamizar a súa economía, tanto que ten que ver ca aldea de Nadal, ca extensa programación en numerosas actividades que facemos, e isto, o mercado de Nadal, igual que todo o alumeado de Nadal, pois promociona Cambados, dinamiza Cambados e fai que as numerosas persoas que nos visitan estes días tamén se alegren e se animen a mercar no comercio cambadés. Os interesados en mercar os seus agasallos no mercado de Nadal poden facelo ao longo desta fin de semana en horario de 11 da mañá a 8:30 da tarde.